Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Se pode decir que alguén coñece en profundidade a historia e a etnografía e a cultura galegas, este é Carlos Xavier Ares Pérez, escritor, etnólogo, historiador, divulgador e moitas máis disciplinas que domina. É para min unha honra compartir espazo con este polifacético persoeiro no noso movemento cultural Nós, a xente do redor. Hoxe quero poñer voz ao seu artigo que Carlos regálanos no número 18 da nosa revista, no que nos fala de algo tan importante e traumático en Galicia como é a morte. Morrer hai que morrer. Dous xeitos galegos de partir cara ao alén. Houbo un tempo no que nas aldeas contaban a poboación en almas vivas e almas mortas, xa que a crenza nas súas eternas lonxevidades facía que estiveran sempre presentes. Eran almas dos que tiñan dúas formas de morrer: de morte morrida ou de morte matada. E no mes de novembro, o mes das ánimas, cando a súa presenza faise máis patente, cando sentimos de preto as que aínda están no purgatorio á espera de dar o paso final ata a salvación plena, segundo marcan as máximas do cristianismo, este mes que comeza co Día de Santos e segue co de fieis defuntos é no que os da parroquia dos finados voltan a percorrer en sentido contrario o camiño dos mortos para achegarse aos seres queridos que quedaron en terra, para compartir espazos unha vez máis. Os vivos van buscar aos mortos nos montes deshabitados para traelos de volta ata os seus fogares, feito que sucede, por exemplo, nas festas dos magostos que tanta tradición teñen en terras ourensás. Imos a buscalos ao alén soutos, para que volten ao aquén aldea, o lugar no que xamais foron nin serán esquecidos. Neste día do San Martiño, o 11 de novembro, recollemos as ánimas que se agochan no interior dos castiñeiros, árbores as que están asociadas por ser tamén moi lonxevas, propiedade que, como se indicou, teñen as almas, para facelas emerxer simbólicamente de novo en forma de castañas que voltan a caer sobre a terra. Facemos lume para quentalas e cos restos tisnamos as caras para enmascararnos e converternos en seres liminais, buscando estar máis preto do alén e poder interactuar con elas. Pero para ser ánima antes hai que morrer, e os galegos, que somos moito de facer as cousas con xeito, desexamos que a morte nos avise antes de chegar e que así teñamos tempo para deixar todo ben acomodado. E lo de que morreu, de morte morrida, inda menos mal. Queridos amigos, seguide lendo este precioso artigo que Carlos Xavier nos fai chegar ca revista que tedes nas mans hasta o final do artigo. Moitas grazas, Carlos Xavier.